E seguimos falando de festas, lóxicamente esta fin de semana que vai a ser realmente intensa no noso concello porque serán ata 3 as parroquias cullardenses que terán festexos. Hoxe falamos de unha delas, en concreto de Orro, porque comenzan xa neste venres as festas patronais na honra de San Salvador e a Peregrina. E para que nos conte como serán este ano, temos en comunicación telefónica ao presidente da comisión. Jaime Parcero, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes. Que tal? Imagino que xa todo preparado, non? Para as festas este ano. Sí, todo preparado. Coméntanos un pouquiño como vai a ser o programa deses 3 días. Empezaremos o viernes, día 7, a partir das 8:30, con unha churrascada aquí. O que queira, participar pode vir, E despois, teremos a noite o do élite. El día 8, sábado, pois tamén haberá misa ao mediodía no San Salvador, despois sesión vermú co grupo Alma Latina. A partir das 6, pois teremos xogos por nenos aquí gratis, en Chables. Despois seguiremos ca verbena a noite co grupo Alma Latina. Domingo acabaremos con a sesión vermú e misa, e se acabaremos sobre as 3:30 da tarde. Da noite xa non facemos nada. Serán, polo tanto, este ano de novo 3 días de festexos. É complicado, non? Sacar adiante unas festas aí. Nós aquí ya temos suerte, que o pueblo se porta ben. O Concello tamén colabora, entonces, pois, vamos tirando. É de agradecer, non? Que os veciños e tamén o Concello axuden. Colaboraron moito, que ten unha cota de 120 contamos con todo o pueblo, que foi boa colaboración que tivemos este ano, que foi bastante boa. Todo o pueblo colaborou, e o Concello tamén. Este ano portouse ben. Afortunadamente. Sodes moitos na comisión? Na comisión somos 6. Suficientes? Somos 6. Son suficientes ou sería mellor que hubiera máis xente? Vamos a ver, con 2 ou 3 máis poderían falta, pero sempre che botan unha man aquí, por iso non hai problema. Un axudante. Sí, porque as festas son latosas, moitas xendo hai que dar moitas voltas. Nós xa levamos 5 anos, a ver se pronto haberá alguén por aí que bote unha man para cambiar. É complicado, non? Que a xente se anime. Sí, é que é bastante. Porque son moitas voltas que tens que dar. Moito traballo. O pueblo hai que ir casa por casa. Entonces, pois non é polo que non que colabora, non, que é o importante. Entonces tampouco se colabora a xente, non se vai abandonar a festa. Hai que animar a xente que xa o fan, pero bueno, que tamén cantos máis sexades aí na comisión, pois mellor. Sí. Eu creo que malo será, pouco a pouco imos saberás quen colle o relevo. Sobre todo, antes de nada, disfrutar este ano das festas aí en Orro, animar a xente a que acuda, que seguro que o pasarán ben. Sí, esperamos a ver, que polo menos que veñan a comer un platillo de churrasco, Que se acheguen, que proben o churrasco e que disfruten esta fin de semana ali na parroquia de Orro. Claro. Pois, Jaime, presidente, moitísimas gracias, un saúdo. Gracias a todos. Hasta logo.